representando arruína o futuro do noso rural e, desde logo, arruína os intereses dos veciños e das veciñas do rural. Moi boas noites. Así de duro e contundente estaba hoxe José López Campos, o voceiro do Partido Popular, en rolda de prensa, donde, polo miúdo, falaba do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Moitos dos temas son recurrentes, xa quedaban expostos aquí encima da mesa no debate organizado por esta casa, pero hai outros asuntos que naquel momento estaban un pouquiño aínda no aire e que cada vez son máis evidentes. Acusacións incluso gravísimas de favoritismo e incluso tamén de usar planimetrías que non se xustan á realidade. En definitiva, e en síntesis, chapuza total para o líder do Partido Popular no Plan Xeral que neste momento está en exposición pública. Agora entramos en materia, terán vostedes parte, repito, de esa longa roda de prensa de José López Campos no día de hoxe, pero tamén temos outros asuntos que agora lles resumimos en titulares. O equipo redactor reconoceu que se gardaba unha bolsa de entre 600 e 700 solicitudes que iban a aceptar no período de alegacións. Esa é unha realidade que nos trasladou o equipo redactor nunha das comisións informativas, que o documento era un documento algo escaso, pero que se quedaban con unhas na manga de unha bolsa de 600 ou 700 solicitudes que podrían incorporar agora na tramitación de alegación. O Pleno do Concello da Estrada expresará o seu apoio á Feira do Moble como evento central deste sector en toda a comunidade galega e a consolidación do mes de setembro como data de celebración. A Estrada celebrará unha nova festa da terceira idade e a segunda xornada de encontro e convivencia de maiores. Sairía do que é a esquina do campo de fútbol, recorrería todo o que é o seu contorno, pasaría por entre a pista de tenis e este campo de fútbol 7, subiría polas instalacións das piscinas municipais e retornaría de novo polo mesmo sitio, xa que aí hai espacio suficiente, e volveríase a meter o que é xa o que é alrededor do propio campo de fútbol 7 e volvería a confluir no punto de Unha alimentación axeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por palet. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 € o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo. A mellor terra dá o mellor froito. A selección e o control en cada paso garanten que chega a ti da mellor forma. Pataca de Galicia, o corazón da terra. A rolda de prensa tiña lugar esta mañá, está, como saben vostedes, en plena fase de exposición pública o Plan Xeral de Ordenación Municipal e o Partido Popular está visitando distintas parroquias para a exposición do plan. Pois ben, o seu voceiro no Concello estradense, José López Campos, falaba esta mañá sobre o Plan Xeral. Entre outras cousas, salientaba o que ele entende como unha chapuza. A comparecencia foi longa, máis de media hora, nos extractamos algúns dos momentos máis importantes ou que entendemos máis importantes desa comparecencia. Entre eles, por exemplo, verán vostedes unha situación que califica de favoritismo ou ao menos de mirar hacia un mesmo dentro do que son os solos de edificación no rural estradense. E por certo, incluso tamén o uso de planimetrías xa anticuadas en canto ao propio rural. En definitiva, unha chapuza.
nós pretendemos trasladarlle aos veciños a máxima información, estamos enseñándolle e presentándolle absolutamente todos os planos e documentos referentes a cada unha das parroquias que se poden extraer do documento do Plan Xeral, e a primeira reacción da xente é unha sorpresa total e absoluta. E o decimos porque ademais partimos de que o documento do Plan Xeral da Estrada que se nos presenta nace viciado de orixen por dous motivos fundamentales, non? E son dous aspectos que eu creo que deben de quedar perfectamente claros. O primeiro motivo polo que o plan nace viciado de orixen é porque se inicia ou se toma en consideración dunha forma moi importante os compromisos de edificabilidade. Eu creo que recordades todos, fai aproximadamente 1 ano e medio, 2 anos, o goberno municipal, o Partido Socialista e o BNG fixeron unha proba de unha tramitación que no noso momento dixemos que non tiña ninguna legalidade, pero si o fixeron ca intención de saber cal eran as necesidades de edificación no rural e crearon un documento que era compromiso de edificabilidade, no cual se insisteu moito a todos os veciños de que esos compromisos de edificabilidade foran realmente materializados. O sea, a xente dixo que só presenten os compromisos aqueles que realmente van a edificar no rural. E o deixaron ben claro e crearon unha situación en que a xente, ante o desconocimiento, prefireu non presentar ese compromiso polas repercusións que podía ter. Cal é a sorpresa que nos encontramos agora no documento do Plan Xeral e cal é o primeiro vicio que presenta este Plan Xeral? Pois que, curiosamente, o 90% desos compromisos de edificabilidade transformáronse no Plan Xeral agora en fincas edificables, en solares. E que, curiosamente, o Plan Xeral, o único que recolle nas parroquias é deixa dentro do núcleo as vivendas, única e exclusivamente as vivendas tradicionales xa construídas, o sea, agotada a edificabilidade nos núcleos totalmente, e as únicas fincas que quedarían libres sin edificar son as que se meten a través desos compromisos de edificabilidade. Que pasa? Que nos entendemos que non toda a población da Estrada, e aí se demostra que na Estrada hai estradenses de primeira e estradenses de segunda. Non todo o mundo, ou prácticamente nadie, tiña conocimiento que esos compromisos de edificabilidade iban a ser a base sobre ou que permitiran que esos compromisos se transformaran en parcelas edificables e que só as parcelas edificables que quedaran nos núcleos virían a través dos compromisos de edificabilidade. Primeiro problema, non todos tiñamos a mesma información. E eu estou seguro que un porcentaxe pequeno de xente valiente e atrevida solicitou ese compromiso, pero unha gran porcentaxe de xente descoñecía ou coñecía, dos que presentaron o compromiso, coñecía cal era a finalidade dese compromiso. E, polo tanto, o documento do Plan Xeral no Rural preséntase como un documento que pinta cunha raya roxa as vivendas tradicionales, que incorpora os compromisos de edificabilidade e todo o que non sea vivenda tradicional ou compromiso é solo rústico. Ese é o criterio que está acreditado, que segueu o Partido Socialista e o BNG para presentarnos o documento do Plan Xeral. Cousa realmente sorprendente, moi sorprendente. E, polo tanto, partimos de que o documento está viciado de orixen porque determinadas persoas tiñan certa información que se aproveitou para que esos compromisos foran suelos edificables. Segundo tema, segundo aspecto que consideramos de alta e de unha gran importancia e de unha gran relevancia. Estamos detectando en todas e cada unha das visitas que estamos facendo, e ao principio detectámonos con menos intensidade e últimamente estamos detectando con moita máis intensidade porque nos parece que sabemos cal é o origen do problema, de que hai grandes erros de bulto na planimetría. Sabedes que a planimetría é a ferramenta fundamental para diseñar o Plan Xeral. Hai errores de bulto moi graves. Faltan moitísimas vivendas recollidas no documento, faltan moitas ou están grafiadas de forma errónea moitas infraestructuras, moitos servicios mal grafiados ou non grafiados, afeccións por tendidos eléctricos que xa non existen, pero por información que nos vai chegando dos veciños, temos a sospeita de que este equipo redactor, vos recordades que o Plan Xeral anterior someteuse 2 veces a exposición pública. A primeira vez, porque, a parte das alegacións presentadas, había un gran número de alegacións que decían que a planimetría estaba mal feita e que non recollía a realidade do rural, entonces presentáronse moitas alegacións, pois vivendas que non existían, delimitacións erróneas,
tendidos eléctricos que xa non figuraban na realidade, e había unha gran cantidad de erros na planimetría, entonces tuvo que modificarse toda esa planimetría e someterse a unha nova exposición pública. Bueno, pois estamos nos decatando que os mesmos erros que tiña a planimetría do ano 2004 tena a planimetría do ano 2009. E iso nos leva a pensar que o equipo redactor, traballou sobre o documento que xa foi modificado, porque sabedes que están traballando sobre o documento Plan Xeral, traballou sobre o documento do ano 2004, o que presentaba grandes deficiencias e grandes problemas de planimetría, e arrastra os mesmos problemas que tiña o documento de fai 6 anos. Eso é un problema realmente grave. E despois vemos que, con grave preocupación, o traballo contratado aos peritos para facer o traballo de campo ou non se fixo ou non se recolleu no documento, porque hai errores gravísimos, errores de bulto no que é o documento base, que son os planos, o documento base para empezar a traballar no Plan Xeral. Entón, estamos decatándonos que hai serios problemas de fondo no documento do plan, hai errores de bulto e nos leva a sospeitar que o equipo redactor e o goberno municipal cometeron o erro de non utilizar os planos depurados xa, o traballo feito xa nas anteriores fases, e inexplicablemente se retrotraeron os planos do ano 2004 que presentaban unha gran cantidad de erros. Ese é un problema que vai a dificultar en gran medida a tramitación do Plan Xeral, e desde logo, máis que dificultar a tramitación, que é un problema, e é certo, e nós seguimos dicindo que queremos aprobar o Plan Xeral, é un problema estálle causando un gravísimo problema aos veciños, e estálle causando unha gran confusión, porque volvemos outra vez a 5 anos atrás con problemas que afectan directamente aos veciños, ás súas casas e aos seus lugares, e de logo que confunden bastante a xente. O que está claro é que, xa analizado o documento en profundidade, podemos decir claramente que o goberno menteu, pero descaradamente, na noticia feita pública de que o 95% dos núcleos terían área de expansión. O dato real é que o 55% dos núcleos non teñen área de expansión, ese é o dato real. O 55% dos núcleos rurais non ten área de expansión. Outro dato real é que hai 80 núcleos que son núcleos de casas que non están delimitados no Plan Xeral, o sea, na estrada hai 480 núcleos e hai delimitados 409. Esos 71 núcleos que faltan non están delimitados como núcleos e, polo tanto, son núcleos que existen na realidade que están asentados en suelo rústico. Esa é outra realidade. E dos 409 núcleos que hai delimitados, máis de 220 non teñen área de expansión. Estamos falando dun 55% dos núcleos, non o 95% como premeditadamente dixo o goberno na súa política de non decir a verdade, non? E eu creo que o importante nestes momentos é decir a verdade aos cidadáns e intentar facilitarlle as cousas o máximo posible. Entón, esa é unha realidade, 55% dos núcleos. Pero despois, ainda hai outro dato que é todavía máis grave, e é que máis do 20% dos núcleos, o sea, dos 409 que hai delimitados, máis de 80 núcleos teñen agotada a súa edificabilidade antes de ser aprobado o Plan Xeral. É un dato moi grave. Quere decir que máis de 80 núcleos do noso concello teñen, por poñer un exemplo, 8 parcelas recollidas dentro de núcleo, 8 parcelas xa edificadas dentro de núcleo e, polo tanto, 0 parcelas con edificabilidade cando se aproba o Plan Xeral. Polo tanto, aínda que o Plan Xeral se aprobase mañán, esos 80 núcleos non poderían edificar nunca. E na gran maioría, o que lle queda edificable aos outros núcleos, pois é, no mellor dos casos, unha ou dúas parcelas que lle quedarían edificables en cada un dos núcleos, o cual consideramos extremadamente insuficiente, non? E aparte, partindo da base, como as delimitacións dos núcleos se fan rodeando as vivendas tradicionais, o único que queda dentro do núcleo son os salidos das casas. E estamos comprobando que nadie, e podemos facer unha aposta a futuro, nadie está en condicións de partir o salido da súa casa que queda dentro do núcleo pa intención de vendela e deixalo construir. Entón, aquí atopámonos cunha realidade. O informe da Xunta di que un plan xeral para 150.000 habitantes non era viable para a estrada, pero nós entendemos que un plan para 30.000 habitantes é moito máis inviable para a estrada.
E ten que haber un término medio. E vemos que outros concellos, que a mesma población para a Estrada, presentaron plans xerales para 70 e 80.000 habitantes e foron aprobados pola Xunta de Galicia. E no Concello da Estrada estámonos cunha lei do suelo que realmente é restrictiva, estámonos indo ao mínimo, estamos sendo máis restrictivos todavía que a propia lei do suelo, que xa por sí é unha lei do suelo excesivamente restrictiva, o que produce un sinsentido e un prexuízo gravísimo aos veciños do rural. Estamos falando de que sobre unha lei que limita moitísimo a capacidade de construcción no rural, vamos a presentar un documento que aínda é máis restrictivo que a propia lei. O cual, claro, eu entendo que para o político de turno sea moi fácil buscar responsables na Xunta de Galicia, que non os hai, pero, ao final, aquí os políticos o que se dedican é a pasar a pelota dun lado para outro e os prexudicados sempre son os mesmos, que son os veciños e os veciñas da Estrada, que son os que van a ter que pagar os platos rotos da nefasta xestión do Partido Socialista e do BNG en materia de plan xeral. Entonces, nós consideramos que ese é un tema importante, un tema que temos que aclarar e que temos que deixarlle claro aos veciños e veciñas da Estrada cal é a situación real, e a partir de aí, pois, cada un que interprete o que queira. Nós, en ningún caso, estamos indo ao rural, como xa dixen, para paralizar o plan xeral. O plan xeral ten un trámite de exposición pública e nese trámite estamos, e aí onde o pobo ten voz directa na xestión deste documento, e onde o pobo ten que enriquecer o documento cas súas alegacións. E tamén temos que decir que é un documento facilmente enriquecible, é un documento de mínimos e no que nos consideramos que a aportación das persoas e da xente e dos nosos veciños no rural podrá mellorar de maneira considerable este documento do plan xeral para que se presente nas mellores condicións ante a Xunta de Galicia. Temos que ser ambiciosos, temos que negociar, temos que xestionar. Eu digo, os concellos que a mesma entidade da Estrada levan a súa capacidade poblacional hasta 4 veces a actual. E me parece que eso é unha xestión do goberno que despois tendrá que negociar ante a Xunta de Galicia para intentar plantear un escenario de futuro eu creo que optimista para a Estrada. O que non podemos xa é partir dun escenario totalmente derrotista e un escenario absolutamente que condena e que condiciona o futuro e o desarrollo do noso Concello. Aí é onde eu creo que os políticos teñen que dar a talla e a altura de cada un, e nesa xestión é onde debemos que pedirlle responsabilidades a quen as ten. E non olvidemos que a Estrada de momento ten un goberno que está formado por unha coalición do Partido Socialista e do BNG, con un alcalde socialista, e polo tanto é o alcalde de todos os estradenses, é o meu alcalde e o alcalde de todos, e é o que ten que defender os intereses de todos os estradenses. E non esconderse detrás de unha suposta responsabilidade da Xunta de Galicia e decir constantemente unha falsedade, é que a Xunta de Galicia está ao tanto de todo o que está facendo o plan xeral na Estrada e que leva o beneplácito da Xunta de Galicia. Iso é falso e eu quero desmentilo, e quero decir, se os partidos políticos da Estrada non querían que se retirara Edru, presentaban un escrito con 10 condicións innegociables que debían de incorporarse ao plan xeral, e eran 10 condicións con nombres e apellidos, non? Esa é a realidade de Edru. Entón, eu tuve esa reunión, teño a suerte de poder ter esas 10 condicións innegociables para Edru, para que estuveran en silencio e non armaran lío na tramitación do plan xeral, e teño a suerte de ver que esas 10 condicións que puxo Edru encima da mesa antes da exposición ao público están as 10 incorporadas no documento do plan xeral. Por lo tanto, xa sabemos cal é o motivo do silencio de Edru, non? E ademais non é que eu sospeite desto, que eu, repito, me reunín con eles, os escoitei, porque eu personalmente e o Partido Popular, se de algo nos caracterizamos é que nos reunimos e nos juntamos con quen non lo pida, e en este caso a Edru estaba interesado, mantivemos esa reunión e sabemos perfectamente, e a nós non nos engañan a Edru nin as súas valoracións últimas. Non sabemos o que pretendían conseguírono, e, por lo tanto, é lógico que esa asociación se desactive e desaparezca. Está claro que o seu obxectivo, que era un obxectivo
persoal está cumplido, e, polo tanto, no momento que unha asociación cumple o seu objetivo, que é un objetivo finalista, pois o lógico é que desaparezca e que non continúe no panorama social estradense. Esta mañá estiveron na estrada membros da Deputación de Pontevedra relacionados co comercio. Eran recibidos na sede de ACOE, posto que se pretende organizar unha oficina de comercio na estrada. O explicarnos un poquito en lo que consiste la Oficina Provincial de Comercio que quieren poner en marcha en colaboración con la Dirección Xeral de Comercio. Entonces, bueno, pues un poquito a ver qué nos explica y qué es lo que quieren llevar a cabo para apoyar al comercio local, en este caso. En páxina municipal, chegámonos de novo á Festa dos Maiores. Servicios Sociais volve a organizala. A estrada celebrará o vindeiro sábado e organizada polo Departamento de Servicios Sociais a segunda xornada de encontro e convivencia entre maiores. O acto terá lugar no pabillón multiusos anexo ás instalacións deportivas do Coto Ferreiro e as actividades comezarán a partir do mediodía coa chegada de participantes e a representación ás 12:30 da obra de teatro Un morto moi vivo, protagonizada por Ixi, Amadora dos Tonechos, Chelo do Rejo e Toño Pena. Ás dúas terá lugar un xantal no cal o menú estará composto por callos, xamón asado con guarnición e torta de mousse de chocolate. Por outro lado, achegámonos a unha presentación, neste caso chega dende a Concellería de Deportes, xa que en Figueroa esta mesma tarde facíase a presentación de un novo espazo para o uso deportivo. O que ten esta Concellería de Deportes e Participación Cidadá para que poidan desenvolver a súa actividade de correr ou mesmo camiñar a aquelas persoas que así o desexen, pois entre as instalacións municipais, non? Este proxecto se ven anunciando a intención, facendo manifesta desde xa fai algún tempo e agora nos fondos provinciales que bueno, consideramos que sería de xustiza que se nos concedera a execución desta obra, non? O proxecto da Diputación sería, ascendería a 1.600.000 euros e, bueno, irían varias obras e algunha delas entraría a posibilidade de facer este circuito, non? O valor que se lle asignou, bueno, que os técnicos lle asignaron de 60.000 euros, non é un valor excesivo, considerando que o terreo xa é municipal, aproveitándonos todas aquelas instalacións que aquí temos. Bueno, o circuito sairía do que é a esquina do campo de fútbol, recorrería todo o que é o seu contorno, pasaría por entre a pista de tenis e este campo de fútbol 7, subiría polas instalacións das piscinas municipais e retornaría de novo polo mesmo sitio, xa que aí hai espacio suficiente, e volveríase a meter o que é xa o que é alrededor do propio campo de fútbol 7 e volvería a confluir no punto de partida, non? Bueno, ese é o proxecto, pero os deportistas, os atletas neste caso, pois, bueno, creeron oportuno que se pode segmentar o circuito en partes máis específicas para eles, para facer tempos e estas cousas, non creo que haxa problema, porque son simplemente unhas medicións, poñen uns puntos kilométricos ou métricos neste caso, e, bueno, eu creo que eso non vai haber ningún tipo de problema. Bueno, nós pensamos que este tipo de iniciativas son moi interesantes, sobre todo, como decía antes, pois porque xa veñen demandadas desde hai tempo, é perigoso correr pola rúa, é moi perigoso correr pola vía pública, eles poñen no manifesto, pero nós vemos a diario cando andamos en coche que, bueno, vemos unha persoa correndo e a veces nos acorda mesmo o ciclismo, pero, bueno, unha persoa ainda moito máis vulnerable, non? Entón, non haberá un sitio onde poida adestrar esta persoa, pois na estrada, agás o circuito da Baiuca, ou sea, a pista deportiva de Baiuca non hai ningún sitio así onde correr que non sea exposto aos vehículos, non? Este é un circuito que vai garantir polo menos a integridade dos corredores, ten aproximadamente 1 km e 200 de longo, pero, bueno, eso que vos comentaba, hai a posibilidade de segmentalo, de facer eles atallos, eso non habería problema, non? Vai estar iluminado debidamente, de feito en boa parte xa está iluminada as instalacións, pero, bueno, en aqueles sitios onde non conta con iluminación, pois evidentemente hai que poñela, poden ser 3 ou 4 puntos de luz máis, e algún punto de agua tamén vai costar para que poidan refrescarse, efectivamente, cando xa estean cansos, non? E, bueno, nada máis, sí, o firme evidentemente non vai ser asfalto, non, porque deso xa están bastante cansados, o firme é unha terra compactada, ou sea, digamos,
unha terra xaral, compactado, o cal permite amortiguar a hora de correr, non? Para unha persoa que queira pasear ou simplemente cando non este utilizando nese momento, pois vai a ser moi cómodo. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Durante a xornada do xoves, Galicia manterase baixo influencia da borrasca centrada preto das Illas Británicas. Predominarán os ceus anubrados. Teremos precipitacións illadas ao longo da xornada máis frecuentes pola mañá e máis significativas na metade norte. A cota de neve sitúase nas primeiras horas por riba dos 1200 metros ascendendo ao longo do día. As temperaturas en lixeiro descenso. Os ventos do oeste a noroeste moderados en xeral con intervalos de fortes no litoral norte de Lugo e preto de Bares. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte martes é a formada polos números 5, 10, 23, 24, 34 e 35. Complementario 26, reintegro o número 7. No sorteo da 11, tamén de onte martes, o cupón agraciado foi o 29.139. 29139. Con Mephisto, los dolores de espalda y de articulaciones se verán aliviados. Gracias a la innovadora tecnología Softer de Mephisto, los pies cansados son parte del pasado. Zapatos Mephisto, la garantía para un perfecto confort del pie. Calzados a Esquina, distribuidor oficial de Mephisto para Estrada e Comarca. Tempo para a opinión. Hoxe chega o turno para Gonzalo Constanla. Esta semana vimos de coñecer un dato que, aínda que agardado, non deixa de ser moi preocupante. É o dato do incremento do número de desempregados en todo o Estado. Case 100.000 desempregados máis que o mes anterior. Ese é o resultado que nos dan as estatísticas, as frías estatísticas, pero estatísticas que se converten en tragedias persoais do desemprego no mes de outubro. Evidentemente estamos ante un problema moi importante, un problema que se está acrecentando día a día, un problema que quizás o noso país chega tarde, pero non por iso non vai deixar de chegar, e que está levando por diante pois a moitas empresas, a moitos comercios e, en definitiva, moitos postos de traballo, moitas economías familiares e moitas situacións persoais moi comprometidas. Por iso é que é o momento para que desde os poderes públicos, desde os poderes políticos, se tome nota. É o momento de actuar. E para iso os gobernos, os poderes públicos teñen os instrumentos. A semana pasada comentábamos neste espazo os orzamentos da Xunta de Galicia, que creíamos que non eran acaídos ao actual momento socioeconómico que está atravesando o noso país. Bueno, pois nestes momentos estáse discutindo, debatendo no Parlamento do Estado a Lei Xeral dos Orzamentos do Estado, un instrumento que nós tamén pensamos que é unha oportunidade para salvar este momento tan difícil para tantas familias, para tantos comercios, para tantas empresas que día a día pois vemos como van pechando, como van desaparecendo. O instrumento dos orzamentos xerais do Estado debería ser unha aposta arriscada e decidida por parte dun goberno que se di pretendidamente de esquerdas, pero que parece que está intentando, capear o temporal e dar unha de cal e outra de area. Desde logo, as receitas da dereita non nos valen para este momento. Unha demagóxica baixada de impostos xeralizada, que o único que levaría sería o caos. Non nos vale tampouco unha desregulación do que é o mercado do emprego, non nos vale que se aproben os despidos gratuitamente sin ningún beneficio para as clases traballadoras. E por parte do Partido Socialista, que nestes momentos detenta o goberno do Estado e o seu presidente á cabeza, o presidente Zapatero, deberían de tomar nota, como dicimos, e deberían de ser
ir un paso máis apoiándose pois nas forzas da esquerda que no hemiciclo lle están prestando ou lle poden prestar os seus apoios. Desde logo, os nacionalistas galegos, o BNG, así se brindou a facelo, poñendo arriba da mesa unha serie de medidas económicas que, en primeiro lugar, cambiasen o escenario da fiscalidade. Unha fiscalidade que ten que ser progresiva, é dicir, que ten que ir aumentando segundo os treitos de renda e, por tanto, quen máis teña, quen máis ingrese, máis pague e progresivamente para que eso repercuta nas clases menos desfavorecidas. Non compartimos, como acordou o Goberno Central, que esa fiscalidade se cargue sobre todo o mundo, sobre as costas de todo o mundo, os que máis teñen e os que menos teñen. Esa fiscalidade indirecta, que se chama a subida do IVA, pero realmente unha fiscalidade directa, porque todos somos consumidores, porque todos consumimos de igual maneira e porque a todos nos repercute de igual maneira, pois pensamos que é unha medida regresiva. Non é propio dun goberno de esquerdas, non é propio dun goberno progresista, non é propio dun goberno que se di representar e querer a igualdade para todos os cidadáns. Desde o Bloque Nacionalista Galego tamén lle presentamos unha serie de emendas para mellorar os sectores productivos, para dinamizar os sectores productivos. Nos pensamos que o goberno non está só para ir a salvar os grandes capitais transnacionais, non está só para salvar a banca e os banqueiros que teñen beneficios, que siguen tendo a veces os cenos beneficios, e pensamos que tamén se teñen que dedicar cartos destinados a dinamizar a base productiva, os sectores productivos. No noso país chamase pesca, no noso país chamase agricultura, no noso país chamase gandaría e no noso concello chamase agricultura, chamase gandaría, chamase sector forestal, chamase empresas de transformación de madeira e o moble. E esas son as medidas auténticamente progresistas que podemos levar a cabo. Desde logo, os nacionalistas, como teño dito, tendemos a man ao goberno de Zapatero, imos presentar emendas, presentamos unha emenda de totalidade, pero aínda estamos a tempo de que esa actitude de tibieza, esa actitude de titubeo, esa actitude de querer, pero non poder, que amosa o goberno de Zapatero, realmente se convirta nunha acción decidida para frear esa lacra que é o desemprego, ese monstro que acecha, que está ao axeso de moitas familias, de moitas industrias, de moitos comercios, e poder encarar o ano 2010 tendo unha saída a ese túnel no que nestes momentos estamos metidos. Por tanto, unha oportunidade para o goberno do Estado, unha oportunidade para o goberno Zapatero, e desde logo contará co apoio do nacionalismo galego si decididamente se opta por esa solución. E antes da despedida, lembramos titulares. O propio equipo redactor reconoceu que se gardaba unha bolsa de entre 600 e 700 solicitudes que iban a aceptar no período de alegacións. Esa é unha realidade que nos trasladou o equipo redactor nunha das comisións informativas, que o documento era un documento algo escaso, pero que se quedaban con un as na manga de unha bolsa de 600 ou 700 solicitudes que podrían incorporar agora na tramitación de alegación. O Pleno do Concello da Estrada expresará o seu apoio á Feira do Moble como evento central deste sector en toda a comunidade galega e a consolidación do mes de setembro como data de celebración. A Estrada celebrará unha nova festa da terceira idade e a segunda xornada de encontro e convivencia de maiores. Sairía do que é a esquina do campo de fútbol, recorrería todo o que é o seu contorno, pasaría por entre a pista de tenis e este campo de fútbol 7, subiría polas instalacións das piscinas municipais e retornaría de novo polo mesmo sitio, xa que aí hai espacio suficiente, e volveríase a meter o que é xa o que é alrededor do propio campo de fútbol 7 e volvería a confluir no punto de... Unha alimentación axeitada para o seu can pasa por un pienso
excelente. En Irmás Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toledo. Atención, dende 9,5 € o saco de 20 kilogramos. Un producto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmás Picaño queremos axudalo. A mellor terra dá o mellor froito. A selección e o control en cada paso garanten que chega a ti da mellor forma. Pataca de Galicia, o corazón da terra. E punto e final, señores. Por hoxe, un informativo longo, denso, entendo eu, pero en todo caso con bastante chicha. Por lo menos eso queríamos, precisamente, sobre todo en canto ao tema máis candente que actualmente está en riba da mesa, o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Nos poñemos hoxe aquí, punto e final. Mañá será outro día. Saúdos, que descansen, moi boas noites.